O Concello de Vilagarcía destaca nos últimos anos pola súa grande e variada oferta musical coa celebración de numerosos festivais. A esta programación súmase agora a Lonxa do Ritmo, un evento que se centrará na música urbana. Vemos que entra a mocidade pois é un oco, non? Que igual en programación quedaba por encher en Vilagarcía. Tuvemos un concerto deste estilo nas festas de San Roque que funcionou a nivel de público extraordinariamente ben e pois agora pois tamén esta nova proposta cultural a Lonxa do Ritmo ven a cubrir ese espacio, ese tipo de público. Precisamente, a xente moza será protagonista tanto pola música urbana como polas actividades que irá desenvolvendo a organización. Queremos facer actividades falando no seu idioma para ensinarlle basicamente os principios de calquer cultura urbana, que son o respeto mutuo ou romper barreiras sociais, a cohesión social, deixar atrás actitudes de control social ou de racismo implícito que moitos xóvenes van desenvolvendo a medida que van crecendo. O festival terá lugar o vindeiro martes 28. O artista principal do evento será Love G. É un dos artistas que durante o confinamento tivo unha progresión orgánica de crecemento máis espectacular dentro da música urbana. Un artista que agora mesmo ronda os 600.000 ouvintes mensuais en plataformas de audio como Spotify e está chamado a ser unha das grandes figuras da música urbana nos próximos anos. A programación completarase coas actuacións dos artistas galegos Tequilas e Llagost. Tequilas e Llagost son dous músicos vigueses que no seu momento formaron parte tamén do colectivo Banana Bahía Music e pois fan música trap e reggaetón e pois están bastante ben considerados dentro da escena. A organización puxo a venda 550 entradas das 750 que serían o máximo de ocupación da Praza da Peixería. Con este número reducido e coas medidas sanitarias, garántese a seguridade sanitaria dos asistentes. As entradas xa están á venda a través de wowtic.es.